Que tal, señores e señores? Chega o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Son as 7 menos 10 da tarde. Estamos cociñando aquí no Voltas co Prato. Xa dicimos sempre que as receitas é cousa nosa, os cociñeiros. Ao revés, as receitas é cousa vosa, os cociñeiros xa os poñemos nós. E hoxe, con público, un aplauso para o público que temos aquí cociñando. Maravilloso. Gracias a todos e a todas por estar connosco. Dicía que os cociñeiros xa os poñemos nós, así que pasen dunha santa maldita vez Xulio e Begoña, un aplauso para eles. Paca, paca. Hoxe é un día duro como a cañota da verdura porque Xulio leva 5 derrotas consecutivas. Eu penso que non son unha, 6. nin dúas, nin tres, Penso nin que son 6. Ah, que son 6, ainda por riba. No, 5. Gañei o lunes Estás pasado. peor que o Deportivo, eh? Non sei como está o Deportivo, Moi mal, pero estou fatal. Estás fatal, eh? Bueno, pero do resto, do amor ben. Sí, Perfecto. e salud teño. E da saúde tamén. De momento. E Begoña? Eu estou moi ben. Ah, non, xa. Xa se che ve, eh? Sí, bichos. Bueno. Que color. Que vos apetece cociñar? Pois, home, non sei, a ver o que nos tran. Damos igual. A ver. Pois imos ver que é o que nos trae o noso queridísimo Manolo de Padrón. Son Manolo de Padrón, terra de pementos. Traigos a receta das albóndigas. Mezclamos todo nun cuenco e despois facemos as bolas pasando por fariña. Despois fritímolas en aceite hasta dorarse. Corrémolas nun plato con papel absorbente. A ver que tal vos sale a vos, haberá que probalas. No, claro, ti parvo non é esa, queres vir probalas, pero xa che digo unha cousa, Manolo. Como as albóndigas da miña tía Esperanza, sempre falo dela, a ver se algún día ven. E ti, que vas facer? No, mellor, ti que vas facer, Xulio? Pois vou fazer unhas albóndigas. Correcto, moi ben, moi ben. E vou utilizar dúas carnes. Ah, Porco e tenreira. de porco e de tenreira, vale. Dúas. Dúas. Unha albóndiga dobre. No, doble non. Mesturada. Mesturada. De dúas carnes, vale. E vostede, Rapunzel? Tres. 3? Sí. Por qué? Porque me dá gana. Pero porque ti queres facer máis que el. Sí, claro. Erse sí. Siempre. Que ganar. Sí. Sí. Que Eu voulle tres carnes poñer vas usar? polo, porco e ternera. Ti non lle chamas pito. Non, na miña zona non é polo. É polo. Sempre. Sí. Vale. Polo, porco e tenreira. Sí. Moi ben, pois eu visto así, cando que irades podedes vos poñer a cociñar. Imos ver que é o que vai facer Xulio. Pois Dalle, mira. veña. Mira, eu primeiro Ajá. vou poñer a pochar un pouquiño de allo e unha pouquiña de cebola. Ben picadiño, porque lle vou engadir á masa. Vale. A masa da... Xa, vas facer como un... Vou facer un pochadiño para pochado. que quede máis jugoso. Para o inicio, moi ben. Eso é. Entón, Vale. mentres vai pochando eso, mesturo máis ou menos un 40% de porco e un 60% de tenreira. Pero por qué? Pois porque me gusta a min así. Ah, vale. Non há unha explicación científica ni química. Para que hai un poquinho máis de tenreira que de... No, eso é para gustos. E se a Manolo lle gusta máis el porco? Pois entón darelle da parte que ten porco. Bueno, a xente que está na casa... Ou volvo a perder. Ou volves a perder. A xente que está na casa está atendendo a voltas co prato. Podedes chamar, podedes comentar que albóndegas vos gustan a vos, que mesturades, que carne lle botades. Chamade ao teléfono do programa e lembrade que imos repartir cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra. Tedes aí o teléfono do programa, así que, por favor, comezade a chamar. Xulio, recapitulamos un pouquiño. Esta masa leva Allo e cebola, Allo e cebola. que van a ir pochadiños. moi pochao. Moi pochado. Perfecto, perfectamente Mentres pochao. teño as dúas carnes xa aquí mesturadas, Vale, voulle botar un ovo. vale. Por que se lle bota o ovo ás albóndigas? Para que quede máis jugosiña. Que é a única explicación. Home, non sei se hai outra. A min con ovo quedan máis jugosas. Vale, Sin ovo menos. Vale. Non? Vale. E agora un pouquiño de pan rallado. E iso sí, Eso sí que é innegociable. Isto é porque o ovo e o pan fan corpo. Entón, despois a hora de bolealas, Fas a bola. vai non ser máis fácil. Moi ben. Empezámolas a mesturar. E ti, se queres, remexesme un pouquiño desta cebola. Queres que lle deu? Sí, un poquinho só. Tío teu. Digo que hai moitas variantes, pero, sin embargo, ovo e pan relado sempre levo. Sobre todo pan Claro, relado. porque fai que compacten, Claro. entón queda despois. Dios, que estilo, é como se nota que levo cociñando toda a vida. Sí, Ves? sí. Que clase, Sí, sí. Sí. Na marés, eso para que non se queime. Pero vamos a ver. Dixenche que moveras un pouco. Por tú nos movendo un pouco. Sí, bueno, pero vais a botar por fora. Está así, mira, dele, dixe, un pouquiño, despois, se queres, darlle outro pouco. Estamos. Despois deixeche xogar outra vez. Esto, bueno, pues mira, sabes que te digo? Paso de ti, vou ver a Begoña. Vale. Aí quedas. Begoña, Que tal? ti eres moi
moitísimo mellor persoa que Xulio. Xa o sei. Cada vez que veño xunto a ti, tratasme ben, como se fora unha persona normal, eu. Ou casi. Casi. A ver, contame. Eu teño aquí un poquinho de allo, ben picadiño, vale? O meu vai en cru. Entón, vamos a picar ben a cebola. Espera. A ver, espera, porque de momento iades os dous máis ou menos igual, pero agora o teu vai en cru. Hai cru. Por qué? Sí. Porque a min gustame así. Pero é que as voras explicacións son sempre así. Sí. Xa verás que boas quedan. Eche dar unha para que Xa, probes. petesme que dar unha... O sea, dame unha razón de ser. Porque, mira, a miña vai ser unha boliña pequeniña, entón vai se cociñar directamente xa cando facemos o amoado. Eso é unha explicación. Xa está. Eso é unha explicación dunha cociña. E non porque me gusta a min. Claro, porque ao mellor a Manolo non lle gusta. Sí que lle vai gustar, xa verás. Vale. Mira, botamos o polo. Espera, como son as túas cantidades de polo? 2 e 2. Vale. A mesma Dos que? cantidade Dous de... polos, dous porcos e dúas terneras. 2 polos do mesmo peso co porco e outro peso igual de ternera. Entón é un e un. Son, sí, un é un. Sí, sí. Pero que trampa é esta? Mima, como estades hoxe? Queremos de liar. Vale. Mira, ves as Vale. 3 carnes Ajá. e agora voulle botar sal. Aí, bota por fora, aí, home, muller. O cuenca moi pequeno e os dedos son grandes. A ver Mira. que lle parece isto. Vamos chamar ao noso convidado do día de hoxe que pase, por favor. Manolo de Padrón, un aplauso para él. Que tal, Manolo, como estás? Todo ben. Así que eres carnívoro. Sí. Sí, de albóndegas. Ou de calcara cousa. De calquera cousa. Ves, faz ben. Queres ver o que están facendo aquí os cociñeiros? Sí, vámonos Está ver. un pouco, hoxe está un pouco daquela maneira, Eu creo que sí. Sí, vete aquí, vamos a ver. A ver, Mira, Begoña 3 carnes, Xulio vai utilizar 2. Begoña vai utilizar tenreira, porco e poliño. polo. E meteulle xa así a cebola metiña en cru. cebola en cru e un galliño en cru. Claro, así. que che parece eso? Parece Ti cando as fas como lle fas? Faslle o pochao ou non? Mais ou menos. Mais ou menos. Sí. Ves? Ela, sin embargo... Hai días que con pochado, outros sin pochado. Claro. Tamén depende do tempo. Claro, Xusto. aí está. Entón, vexo que lle botaches miga de pan. Sí, miga de pan mollada en leite. Pode ser do día anterior ou de 2 días que non ten problema. Mira, saquei. Amiga, mira. Mirade como deixou. Menudo burato lle fixen. Esquilmou, non é? Isto a min... Agora botolle un ovo. Mira pa aquí. Esquilmou no todo. Aí vai. Ti botaslle pan con leite ou non? No. Non. No. Pan rallado, sí. Sí. Vale. Pódese facer sin gluten, entón xa directamente pode comer E ti cualquier preguntaches celíaco. se tiña intolerancia ao gluten. Eu creo que non ten. Non ten. Non ten, non? Non, perfecto, Eu vale, xa está. tampouco. Xa está. Que máis lle vas botar, Begoña? Agora voulle picar un poquinho perixel. Vale. Vemos que o do ovo tamén o aplicas como Sí, o para mirmo. que o mirmo. compacte, non? Sí, para que compacte, queden máis jugosiñas. O importante é mezclala, que quede ben mezclada. Ajá. Ben malladiña así. Vale. Pois mira, mentre ti picas, vamos ver a de Xulio. Moi bien. Vale. Moi bien. Dices que estará mellor ou peor que as túas. Aí andará a cousa. Vamos. Pase por aquí, a ver. Xulio. Bueno, pois mira, estou terminando de mesturar xa. Xa lle botei as verduriñas pochadas. O ovo, pan rallado, como a ti, Eu para acercarme a túa receita, Fiándote, non? Fiándome. Contalle así, por que a túa receita debería ser a mellor? Pois porque quero ganar, cañotas. A petarlle o que dicir el. Porque quero ganar, Manolo. Que levo unha racha moi mala, que Sabes estou que pasa? pasando moi Leva mal. unha semana e pico palmando, Sí, Eu sí. creo que sí. Leva unha semana e pico fatal. Pero hoxe vai ser o meu día, xa verás. Mira, e agora o que vou facer é vounas pasar por un poquinho de pan relado. Ah. Como cando rebozas algo, non? Eso, Vale, vale. Pero neste caso, sen botarlle máis ovo para No, rebozar. no. Simplemente vamos a pasar por aí. E xa estou quentando aí o aceite, vounas facer así, tamaño padrón. Bo tamaño, Susto. Tamaño padrón. Ya estás ganando puntos. Que che parece ese tamaño, ben? Pareceme A mí ben. gustan así gordiñas porque despois quedan máis jugosas. Ah, non, se queres máis grande pide ahora, Queremos- No, escoita, se as queres máis grandes, aproveita No, agora, está É ben. un- Está é un ben? momento. Sí. Está ben? Estas podense pasar por fariña, podense non pasar por nada, simplemente fritilas. A mí gusta o pan relado porque quedan así un poquinho máis cruxientes. Igual che dá para as 20 persoas que hai de público ou non? Igual sí, igual non, depende
Depende se gano ou perdo. Se perdo... Ah, si perdes nada. Se perdo igual teño que comer a seu para dir gusto. Porque non nos come ninguén. Bueno, Manolo, vouche pedir que te sentes na zona de sufridores, despois chámote, vale? Un aplauso para Manolo de Padrón. Claro, hai tantas albóndigas como galegos e galegas ou tantas receitas de albóndigas como galegos e galegas. Imos ver que nos contan por aí. Hola, que tal? Boa tarde. Boa tarde. María, Que tal? estás por aí? Estou, Vale, moi ben. Desde onde nos chamas? Chamo dende Mansalvos, do Concello da Mesquita, Vai, que dis? da Sí. provincia de Ourense. Mi má, pero iso de ordes ainda che queda un treito, 2 horas e media. Que dixeches? Begoña aí, que sabe. Sí, 2 horas e media, ben que sabe Begoña, sí, sí. A ver. Sí, sabe Begoña, porque Begoña creo que queda máis cerca de min que de vos. Correcto, porque é de Berín, correcto, exactamente. Sí. A pobre cada vez que ven non lle compensa co gasoil que ten que gastar. Xa pode vender albóndigas. Sí, non é la mar de vender castañas. Faime a min caso, que é mar de vender castañas, sí. María, ti faz moita albóndiga ou non? Eu sí que fago albóndigas, pero eu faría unha mezcla dos dous cociñeiros. Quedome coa carne das 3 variedades, pero eu tamén llevo o leite. Sí. Pero espera. Ela botoulle leite máis carne de 3 variedades, entonces eres máis de Begoña, non me mintas. Sí, pero son máis de Begoña, pero pensei que o que lle botaba leite era solo Xulio, se chama así. Sí, no, está bonito o programa, que últimamente as chamadas todas son pa Xulio, Ah, sí, Todo o mundo lle quere ben a Xulio últimamente, onte igual. Pois non parece, porque perdo sempre. Neste caso quedome coa Begoña e coas mulleres, Moi ben, así me gusta. Mira, María, eu xa sei que a mezquita está lonxe de Ordes, pero eu, si queres vir ao programa, eu invítote. Pois, eu vou, eu cociño, vamos, de maravilla. En serio? Un aplauso para a mezquita, por favor. Que vai vir María da mezquita. E logo. Ai, María, que alegría me acabas de dar, Vale. Que sí. Non te preocupes polos gastos de desplazamento que xa te trae Begoña, vale? De acordo, pois quedamos a mitad de camiño. Veña, un bico xigantesco, gracias por chamar. Un biquiño, gracias a vos por... Chao. Ai, Xuli. Mira que albóndigas, como están dourando. A verdad, tamén tiña boa pinta o pan do patacadonte ao final. Eu vou seguir luitando, cañotas. Ben, así me gusta. E hoxe teño un pálpito, non sei. Se non sale nada, igual teño que ir ao cardiólogo, pero... No, pero isto... Que tal recende? No, ben. Sí. Pues mira, ahora vamos a ir quitando. Vale. Porque queremos é solo sellalas. E despois xa verás que vou facer unha salsa un pouquiño diferente, Moi rica. Xa estás. Se te van a caer las pestañas, vas a flipar. Sí, porque se me van queimar. No, se te arrimas máis. Porque se me van queimar. Vamos a ver como sigue Begoña. Begoña. Aquí estou. Aquí estou. De aquí non te moviches. Mira, eu olvidei-me de dicirche antes que lle boto un pouquiño de canela, si. Como? Un pouquiño de canela. Sí. Por que lle botas canela? Porque realza moito o sabor das carnes. Pero non lle botabas xa perixel. Sí, pero tamén canela. Porque sí. Porque realza a carne. Falle así para arriba. A ver, xente da casa. Que volvo a chamar a alguén agora que me explique se algunha vez vistes unha albóndiga que leve canela e perixel, as dúas. 2 por 1. Potencia moito o sabor. Pero iso que é unha receita de tua nai, da casa? No, é unha receta moi antigua xa. Na India faise, sí. Faise con moitas carnes. Oh, sí. Pois mira. Nunca Non te vas sin saber unha cousa máis. Algo novo. Bueno, ti crees que nos gusta moito a albóndiga, verdad? Sí. Albóndiga ou almóndiga? Porque miña avoa chamalle almóndigas as albóndigas. Tamén lle chama sangus ao sándwich, tamén lle chama membrillo ao membrillo. Pero bueno, Galicia, gustache as almóndigas ou non che gustan? Albóndiga. Que lleva unha albóndiga? Albondiguilla. Pues ajo, perejil. Carne picada. Aunque ahora tamén se fan de peixe. Sí, claro, de bacalao. Están también muy ricas. No. No me gusta. Yo no las he hecho nunca de pescado. A veces fajo solo de ternera, boa. O normal é que leve mixta, para meu gusto, que vaya picada solo unha vez. Despois botolle cebolla. Hai xente que lle bota leite. Pongo ajo, perejil. Pois vai rebozadiña en ovo, en fariña. Miga de pan mollada en leite.
Romero, tomillo. Fas as boliñas, rebózalas en fariña e... Hombre, tanto, si te tengo que explicar. A receita é un secreto, non se podo contar na televisión. Receta propia non. Seinas de gustar. El non é bo cociñeiro, el é bo comedor, sabe apreciar. Y las meto en salsa de tomate. Están moi boas, están impecables. Mira, encantoume ese señor que acaba de decir está moi boas, están impecables. Están impecables as almóndegas. Xulio, creo que vas facer unha salsa un pouco especial. Vou facer unha salsa que normalmente acompaña a pescados, pero que pasa almóndegas vai moi ben tamén. Espera, a verdade é que os teus razonamentos son todos boísimos, eh? Vaslle meter a carne unha salsa dun pescado. Unha salsa que normalmente acompaña a pescados, pero en vez de con caldo de peixe, vámoslo facer con caldiño de polo. Entón vai ser unha salsa para acompañar unha carne. Como se chama a salsa? Verde. Pregunta, por 50 euros, señoras e señores que estades na casa, como se chama a salsa coa que acompaña Xulio as súas almóndegas, como lle chamamos hoxe? Verde. Non azul nin vermella. Verde. Verde. Vale, moi ben. Verde. 50 euros. Como perexil. 50 euros. En xogo podes chamar a Televisión de Galicia, a Voltas co Prato. Como se fai? Mira, un poquinho de allo, e cando nos ferve o allo, pois como sempre digo eu, botámoslle a ceboliña, moi picadiña, Vale. Moi picadiña porque non imos triturar, queremos que apareza a ceboliña por aí. Ajá. Vale? Para axudar a triturar, para axudar a pochar, sempre unha areña de sal. Porque a sal fai que se poche máis. Fai que sude, entón ese agua que vai soltando fainos que... Eso é o que me pasa a min cada vez que te vexo. Sudo. Sudas. Pasa vos a moitos. No, pero eu é da mala leche. Sí, pasa vos a moitos. Vale. Entón, un pouco de allo. Deixamos que o allo ferva un pouquiño e botámoslle a cebola e un pouco de sal, para que sude. Eso é. Para que sude. Eso é. Díxole así. Entón, aí, como ves, temos xa a cebola pochando e vamos a axudar con auga. Abrimos unha lata de espárragos e vamos a botar un poquinho de auga deses espárragos, que lle vai a sabor e vai nos axudar a cocer. Non queremos que se queime para que nos quede verde. A auga dos espárragos. A auga dos espárragos. A auga dos espárragos que ven na conserva é a auga de cocción dos propios espárragos. Ah. Claro. Por eso che vale. E como se volve verde? Como que se volve verde? A salsa? Ten que ser verde. Xa te enseñei. Ah, con perixel? Con perixel. E volve, tínguese todo de verde? No, ten motitas verdes. Ah. Claro. Ai, de verdade. É unha salsa moi rica e moi agradecida, xa verás. E agora que faz? Pícalo? Ahora vou non picar, pero isto boto yo ao final de todo. Ahora que vou facer é, tan pronto evapore un poquinho aquí este agua dos espárragos, vámolo volver a mollar co caldo. Vale. Moi ben. O sea, isto é unha salsa que habitualmente na casa podemos utilizar co peixe, por exemplo, que as ameixas utilizan moitas veces. Claro. As ameixas con esa salsa verde, pero el en vez de carne de peixe vai, o sea, perdón, salsa de peixe, vai utilizar salsa de polo. O sea, o caldo, perdón. O caldo, un caldiño de polo. Caldo de polo. Caldo de polo. Aí vai. Pa dentro o caldo de polo. Un poquinho tamén aí. Se é da casa, se matáchelo o polo. E fixaches o caldo de polo. É millor que este. Millor que ese, verdad? Eso é. Porque ese é do súper. Este é... E nós preferimos que sea da casa. Sempre. Que do súper. Aí está. O do súper, prefiro que sea do súper. A ver, quero dicir, si non podedes comprar ou non tedes na casa, comprado no súper, non hai problema ningún. Pero nós, aquí no Voltas co Prato, preferimos sempre que sexa da casa. Aí está. E se non, da casa de Begoña, que trae todo. Pa ti, porque só trae pa ti. Pa min, exactamente. Claro, é... Pa semana traigo algo. Vale, calquera cousa. O que queiras. Trae unha victoria que lle fan falta. Vale, pues nada máis. Agora deixamos que reduza un pouquiño e vamos meter dentro as albóndegas. Vale. E que fervan. Moi ben, pois creo que temos unha chamada telefónica. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Con quen falamos? Con Concepción da Estrada. Concepción da Estrada. Bueno, tamén non che queda lonxe de Silleda tampouco, Tamén a traio. Concepción da Estrada. A ver, Concepción, queres 50 euriños? Claro, bueno, por pois, iso chamo. Tes razón, sí. Teño cada cousa, sí, tes razón. Con que salsa ou que tipo de salsa está facendo Xulio para as súas albóndigas? Unha salsa verde. Correcto, 50 euros para Concepción, 50 euros para a Estrada. Moitísimas grazas por chamar, Concepción. Gracias a vos. A ti gustan as albóndigas? Encántame. Ah, amiga, pois entón sabes, xa que che gustan, xa que che demos 50 euros, sabes que é o que toca. Non sabes? Non sabes que é o que toca?
te mando unha receta, non? Claro, vir ao programa, que mandar unha receita, vir ao programa, tens que vir, non hai máis. Bueno, pues neso estamos, vale? Ves un día? Irei un día. Pois xa está, un aplauso para Concepción, moitas grazas. Gracias a Adiós. ao programa. Moitas gracias. Adiós, boas tardes, Enrique. Ai, que maja Concepción. Vale, a túa verde non é? Non, a miña fixen trouxena da casa feita. Con tomates da miña horta. Mira, que rica. Xira ya. Begoña, parva non é. Porque Begoña, como el trouxo o caldo do supermercado, dixexe, vou traer salsa dos tomates da casa. Dos tomates da casa, claro. Moi ben, entón fixeches salsa vermella das albóndegas de toda a vida, a salsa de tomate. Pero, que me chega aquí? Auga bendita. Sabes o que? A ver se sabes. Isto xira aguardente. Claro. Mira. Sabes que? Me cago, chica, aguardente. Vamos, é así un poquinho máis. Pero para que queres ti o aguardente? Vamos facer unhos guisantes con aroma a lareira. A que che mola, Espera. Aroma a lareira por qué? Porque van ser con lume. Vasme prender lume no plató? Sí. Sí. Vou coller unhos guisantes, mira. Xa os teño aquí. Ves? Entón, o que vou facer é, ahora o aguardente, cando me este bastante quente, apagouse. Dalle aí. Espera, muller, espera. Espera, que cambio de fogón que este vai mellor. Vale. Hai que cambiar isto, Non pode ser, A ver. Aí vai. Xulio, valle prender lume ao plató cando normalmente o lume és ti. Pero por eso me acerco. Claro, queres ver a desfeita, Quero non? ver como che caen as pestañas. Vale, entón espera. Pero que vas facer? Vouche explicar. Teño aguardente aquí. Sí, vexo Vou que a pasar cheira. agora unha taza. Isto é como a queimada. Como a queimada, claro. Ves? Vale. Agora vou apartar este cazo porque este prende lume outra vez, que ten os restos. Sí. E agora... Pero, espera. Apagamos as luces. Espera, que se vexa ben. Vale. Mira, son os guisantes que xa están un poquinho cocidos, vale? Ahora vamos a botar unhas áreas así de sal. Vale, Agora esto, sí podes apagar. Bueno, baixar isto. Veña, apagamos as luces. Vamos a apagar as luces, por favor. Baixamos as luces do plató. Baixamos as luces. A ver. Ei. Non charde moito, tampouco. No. Non é cousa... Non é potente. Me cago. Pero que faz, muller? A ver. Non arde. Non arde. Me casi arde. Me casi arde. Vamos. Ardeu de vez, Dalle aí, Xulio, que ti que sabes. Xulio, ves, Xulio, é o do lume. É o do lume, olvídate. É co do lume, un aplauso. O do lume, Pero bueno. Aí van. Ni mal, levantamos as luces. Perdón, compañeros, que non vos avisei. Xa non ten. Non ten alcohol xa. Fixéchelo fatal, Begoña. Eu non teño suerte cos mecheros, non me vai un. Ti do lume nada, Nada. Bueno, Tiña que traer unha racha ou algo. Escoita, todo isto para que val? Que lle aporta aos chícharos? Un aroma a fumo. A lume, a llama. A ver, Están moi ricos. Pero podo probalo? Sí, podes probar. Pero non me queimará, Que te vai queimar? A ver. No. O lume foi pouco tamén. Dalle un toque. Sí, porque están fríos ainda. Falle falta un poquinho máis. Porque ainda están fríos. Sí, ahora vou intentar a ver se me prende de novo. Ben. Sí. Dalle un toquiño. Dalle un toquiño aí a fume, mola. Bueno, pois mira, ti queda aí, vou un da Xulio. Xulio. Pois mira, eu estou aquí ligando a salsiña co propio pan relado. O único que hai son os chícharos. Sí, porque acabo de botar uns poucos chícharos que non me acordou antes de decirche. Mira, ten allo, cebola, a auga dos espárragos, que os espárragos vamos a utilizar tamén para emplatar, vale? Vale. Un pouquiño de caldo de polo. Vale. E botelle unha cullerada de pan relado. Para que ligue tamén, non? Para que espesara un pouquiño, espesala. porque xa o pan relado co que fritín as albóndegas tamén lle vai axudar, Moi ben. E agora simplemente ilo movendo para que non se agarre e telo tapado, porque ao ser tan gruesa necesitamos que se cociñe. Ahora sí. Begoña, ahora arrancou. Ahora arrancou. Ahora arrancou, ya. É medio escénico. Mira. Aí temos a lareira, dou voltas co prato montado. Moi ben. Bueno, pois mira, eso mola, ti prendelle lume aí que eu voulle contar 4 datos a Galicia sobre as albóndegas, vale? Porque o nome desta delicia esférica é de orixe árabe, al-bundunga. Iso sí, esta boleña de carne que agora nos resulta tan familiar, antes non era propia de todas as casas, nin de todos os petos. Ter unha ou varias carnes á disposición era, para elaborar albóndegas, co seu mollo de tomate, era todo un luxo. Menos mal que os tempos cambiaron, afortunadamente.
Agora, todas as nais, tías, tíos teñen a súa propia receita que vai pasando de xeración en xeración. Algunhas levan 2 ou 3 carnes, e mesmo as temos con peixe ou vegetarianas. Xa sabedes que sobre gustos, bueno, hai de todo. Os pequenos detalles da receita case sempre varían, pero o máis típico é que leven ovos, pan, cebola ou allo, para despois rebozalas, fritilas e guisalas no seu mollo. Unha festa para todos os sentidos. Polo de agora, falando de festas, non lle temos ninguna festa, pero sí que hai un día dedicado a elas, Tomade nota. O 9 de marzo é o Día Internacional da Almóndiga, como di miña avó Leonor. Hoxe é 6 de setembro, só sei, pero bueno, ides anotando, e cando chegue o día de marzo, xa vides á festa. Begoña. Que pasou? Prendiches lume, está todo ben? Está todo ben, sí. Non hai problema ningún? No, teño... Queimaches ti? No. Queimaches un pouco? Sí, pero nada. Entonces non digas no. Pero eso nada. Vale. Ao estar acostumbrados temos a sensibilidade menos. Albóndegas de 3 carnes con salsa de tomate de Begoña Vázquez. Dios, e chícharos, E chícharos. Sí? Sí. Uno. Sí, Con sí. chícharos. Bueno, pois imos Con ca chícharos. pregunta. Con que queima Begoña os seus chícharos? Con que, Non me digades co chisqueiro, claro, evidentemente. Pero con que? Aguardente. Pensei que o tiña que dicir. Vos sodes moi graciosos, vos empezar a restar os 50 euros do sueldo. Porque estades sempre igual. 50 ainda, 50 Con máis. que queima os seus chícharos Begoña? 50 euros en xogo. Veña, comezade a chamar á Televisión de Galicia. Estás para empratar? Estou. Veña. Vamos allá. Ardo contigo, Eu sí que ardo, Ai, Dios mío. Manolo. Vente, Paco, anda, que che chegou o momento. Chegou o momento de probar. A ver se non che prenden lume a ti as cellas, como a mí. Ponte aí, por favor. Ponte aquí. Ponte aquí. Porque vas probar 2 tipos de albóndigas. Ti estiveches así vendo, máis ou menos. Sí. E cal che ten mellor aspecto? Tens que ser sincero aquí, Eu creo que é a de Begoña. Vaya por Creo, Dios. Home, acabas de ser sincero. Tens razón. Moi ben. Pois, Xulio... Eu xa non sei se non vaya. No, tens que vir, home, tens que vir, home. Tens que vir. A ver. Vamos alá. Hola. Bueno, vamos a ver. Oxe fixen eu a mini ración. Sí, é certo. Begoña, 3 carnes, fixádevos con esa salsa vermella maravillosa que fixo con tomate, botoulles es guisantes que saben a lareira galega e teñen un aspecto increíble. E Xulio fixo con a salsa verde, como se fora de peixe. Ata lle puxo os espárragos ti... No. Ves? Pero poderos apartar, Eu xa sabía, xa me daba a mí un pouco a idea. Bueno, pois, Manolo, cando queiras vas probando as dúas que nós imos repartir cartos, vale? Veña, dalle aí, Manolo, de padrón. Vai probando. Estás nervioso, Xulio? No, tú aceito. Bueno, Carlos de Fen, estás por aí? Carlos! Non está. Carlos non está. Non quere 50 euros. Pero seguro que hai cola. Manolo, que tal está esa? Regular. Regular. Sí. Sí. Ai, a mí, Manolo, caesme ben, A mí tamén. Caesme ben. Ti vai probando outra. Vamos lle ver a cara a Manolo. A primeira albóndiga estaba regular. Manolo de Padrón di que a segunda albóndiga está... Bueno, teño que facer ainda así a pregunta. A pregunta teño que facela igualmente, vale, Manolo? Manolo, para ti, quen gaña o a voltas co prato? Quen fixo a mellor albóndiga no día de hoxe? Begoña. Begoña! Begoña! Bueno, cantas levas seguidas? Non sei. Xa non sabes? Estou botando os tantos, non sei cantos tantos levo. Ai, Dios mío, sin embargo, Xulio nada. Tampouco levamos tantos. Pasáchelo ben, Manolo? Sí, señor. Alégrome moito. Vas volver? Volverei. Volverás? Volverei. Por moitísimas grazas. Moitas grazas. Señoras, señores, moitas grazas por estar aí na Televisión de Galicia no Voltas co Prato. Mañá máis quen anda aí e máis receitas aquí na Televisión de Galicia. Chao, hasta mañá.